Unha muller resultou ferida esta mañá tras saírse da vía o automóvil no que viaxaba. Aconteceu en Boiro, no lugar de Cespón. O vehículo quedou volcado onde unha viña e a muller tivo que ser escarcerada polos bombeiros. O sinistro producíase ás 8:30 da mañá na estrada C305 ao seu paso por Cespón. Un turismo peullo saíase da estrada e acababa volcado nunha finca colindante. A condutora quedou atrapada no vehículo e foi preciso a intervención dos bombeiros para axudala a sair. Pois no Parque de Boiro recibiu unha chamada do 112 sobre as 8:40 da mañá, informando que había un accidente con posibles víctimas, posibles atrapados na carretera que vai de Boiro a Cespón. Desplazouse unha dotación de bombeiros de Boiro ata o lugar e ao chegar ali efectivamente había un vehículo que se había ido da estrada e había quedado lateralmente sobre preto dunha viña. Hubo que escarcerar a persoa ocupante do vehículo, que foi trasladada por ambulancia ao hospital. Estivo colaborando con nós tanto a Protección Civil de Boiro como a Policía Local, como a ambulancias do 061 e tamén unha Garda Civil de Tráfico. A muller foi trasladada ata o Hospital do Barbanza por unha ambulancia do 061 con dores nunha clavícula. No lugar do accidente actuaron ademais dos bombeiros de Boiro 061, Protección Civil de Boiro, Policía Local e Garda Civil. De momento descoñécense as causas do accidente, mais unha das hipóteses que se baralla podería estar na existencia de pracas de seo na calzada. Estes días, coa baixada de temperatura, recoméndase extremar as precaucións nas estradas ante posibles existencia de pracas de seo. Precaución, que estean os neumáticos ben e ir a modo para evitar posibles saídas de vía.